agora vamos a tocar aí un curry de polskas suecas, así de rapidinho tamén. Pois, bueno, nos separamos aquí nesta charla que estamos falando tanto da zanfona de cego e da zanfona galega. Como vedes, nos separamos un pouco tanto nos diseños dos instrumentos como na música que tocamos. Eu creo que hai cabida para todos, non? Música con can, sin can, galego, sueco, pero o que nos gusta é eso, buscar instrumentos raros, as melodías cando máis extrañas mellor, por ese camiño todos. Isto ven sendo un primo lonxano da zanfona, é unha niquelarpa sueca. Parece ser que hasta o 1400 por aí tuvo gran éxito en toda Europa como a zanfona, pero non se sabe moi ben por qué, como hai como 600 anos así desapareceu. Sí que hai iconografía en Italia, en Alemania, incluso na cornisa cantábrica, de tallas de pedra, en representacións de instrumentos, está xa moi deteriorada a imagen da pedra, pero parece ser que sí que era unha niquelarpa. Hasta 1400, hai 600 anos así desapareceu. 1250, pero bueno, se conservou aí, en Escandinavia, Suecia e Noruega, que a reclaman como señal de identidade, como a gaita galega para eles. Incluso ali a xente cando se jubila, pois teñen a tradición de aprender a tocala, e a reina sueca tamén toca a niquelarpa, e cando van a Eurovisión, se vos fijades no fondo, os suecos teñen a niquelarpa ali e facen unhas notiñas polo fondo, que as señales de fija, non sei que fija o instrumento, que están moi orgullosos dela. Hai cousa de uns 10 anos ou así apareceu unha corriente de reivindicación da niquelarpa europea. Aparecen constructores e tocadores en Francia, en Alemania, en Italia. Está outra vez resurdindo este instrumento. Moi desconocido, en Galicia, que eu sepa, hai 3 personas que a tocan, que son Quim Fariña, o violinista de Roberto, Xan Aparicio, que é un niquelarpista que vive na zona de Berín, e tamén gallego. Bueno, no taller estamos comezando a construílas, e a tocalas e intentando darlle un pouco de difusión. Sustituye a roda polo arco, un teclado moi similar, mecanismo de espadillas e todo.